A parte, a sinisa tamén lle fai un pouquiño de efecto fungicida, porque agora que empeza a vir o bo tempo e un pouco de caloriño, é normal, é probable que collan rolla. Entón, se a sinisa vai a axudar moitísimo a protegerse contra a rolla, aínda que a collan que non lle sexa tan fuerte como para frenar a súa creatividade expansiva, a do bulbo me refiero. Traballa para comer. As mulleres de hoxe en día non ganan Para beber. Aquí está a miña mamá a rascalos un pouquiño, máis que nada para que seque esta parte de arriba, e máis para sacarlle algunhas erviñas, que tampouco non é que teñan tantas, que podía ben con elas. E despois a borralla, pois, botaremos ya así. Hala, hasta logo, de que máis teño. Mira, muller, que guapa, viste?